Boas noites, benvidos á entrevista. Hoxe imos falar de investigacións, presupostos e de moitos outros temas relacionados, sobre todo, coa Deputación Provincial. E para iso contamos coa voceira do Partido Popular na institución provincial, Elena Candia. Boas noites. Boa noite. Como non imos falar dese rexistro no marco da operación Pulpo que levou a cabo a xuíza Pilar de Lara, vostedes pediron unha primeira comparecencia, despois José Ramón Gómez Besteiro, presidente da Deputación, compareceu voluntariamente, pero non tiveron o Partido Popular nin quenda de réplica, nin quenda de preguntas, pediron por rexistro unha nova comparecencia, segunda. Que opinión lles quedou despois desta segunda comparecencia? Sí, o rexistro prodúcese na institución un venres, durante todo o día foi un rexistro moi longo, de máis de 11 horas, non houbo ningunha persoa en representación do goberno da institución que dera ningún tipo de explicación, ninguén compareceu. Entón, o día seguinte, o sábado, pedimos a comparecencia do presidente, que tampouco comparece, tampouco o domingo, e o luns xa o anunciáramos o sábado, pero o luns rexistramos, dado que tiñamos o pleno ordinario o martes desa semana, unha moción de urxencia, dado que era evidente que había un asunto de actualidade e que o tempo non nos permitirá rexistrar unha moción pola vía ordinaria, sin ser de urxencia. Automáticamente, o presidente, unha vez que é coñecedor de que nesa sesión ordinaria iba a haber unha moción de urxencia con esa temática, decide, por rexistro interno, presentar unha autocomparecencia e enumera na sesión ordinaria unha serie de feitos sen aclarar nada e sen dar tampouco ningún dato novo, porque basicamente reproduce o que xa sabíamos polos medios de comunicación. É importante facer dúas puntualizacións. Evidentemente, nosotros non facemos ningunha actividade xudicial. Nos sempre decimos, e non está de máis reiteralo de novo, que temos o máis profundo respeto á actuación da xustiza. E tamén temos o máis profundo respeto aos principios que imperan no noso Estado democrático de presunción de inocencia. Pero nos pedíamoslle aos representantes políticos desa institución que explicaran que estaba pasando, porque non é alleo a ninguén a que algunhas das áreas que están sendo investigadas xa tiñamos todos coñecemento de que había malestar, primeiro, dos propios traballadores, que había denuncias de irregularidades dos propios traballadores, estamos falando xa de principios de 2013. Como, efectivamente, na sesión ordinaria non se deu turno de palabra a ningunha outra forza política que non fora o presidente para poder puntualizar, consultar ou matizar o que quixéramos, tampouco se nos contestou unha pregunta que estaba rexistrada previa ao rexistro e que tiña algo que ver con co que se estaba a investigar, pois en aplicación do regulamento que existe nesa institución, e como todos sabedes que temos o quórum suficiente, solicitamos a celebración dun pleno extraordinario, renunciando ao cobro de dietas por parte dos deputados e con un único tema, unha vez máis, que alguén do goberno dera explicacións sobre a xestión política desa institución neses departamentos. Non se nos escapa que se está a investigar actuacións de dúas persoas da máis estricta confianza do presidente, pero xa non porque haxa máis ou menos simpatía ou afinidade, é que orgánicamente dependen de presidencia, é dicir, o quilómetro cero xestiona o protocolo, e xestiona o protocolo porque foi unha decisión política. Podía xestionar o turismo, podía xestionar o cultura, pero por unha razón política incardinouse xerárquicamente na área, dentro do que é a Organización de Recursos Humanos, de presidencia. E dende o ano 2013, porque puntualizo que pasou en datas máis recentes, pero xa no ano 2013, en abril, se non recordo mal, pedíamos que se abrira unha comisión de investigación en donde todas as forzas políticas poideran preguntar que o que estaba pasando, porque era público e notorio que había un malestar, que había discrepancias, que había denuncias de acoso, de presunta comisión de malversación de fondos. Estamos falando de feitos moi graves, que iso investiga a xusticia e nos respetámolo. Agora, si creemos que o presidente desa institución, e ten que ser el porque están dentro das súas áreas, insisto, orgánicamente, ten que explicar por que se chega a esta situación. Porque no ano 2013, co seu voto en contra, evita que se fale abertamente de como se xestionaba o servicio, de como se realizaban os pagos, de cal era o sistema empregado de anticipo de caixa fixa, evita, co voto en contra, que se aclaren todas esas dudas que estaban
no día a día é que os propios traballadores, o que nos fai aínda estar máis preocupados, eran os que o denunciaban. Non é un exemplo de transparencia, porque de feito, na sesión extraordinaria que se celebra a petición do Partido Popular, pois creo que todo o mundo que ali asisteu ou que o escoitou a posteriori deuse conta que se estaba facendo unha falta de respeto moi importante non só a voceira, que probablemente tamén, non só o partido político que gañou as eleccións nesta provincia, que tamén, pero, sen dúbida, os cidadáns de Lugo, que a todos nos preocupan, a todos eses cidadáns que neste momento pois están buscando un posto de traballo ou que están pasando por unha situación de necesidade, cando enfrente temos o análise ou dudas sobre un programa que foi moi controvertido desde o principio, que se invitaba a xente a excursións, que se invitaba a xente a comer primeiro gratis, despois cun pequeno copago, pero que indudablemente xa dende o punto de vista da posta en marcha dese programa, dos principios que perseguía, como se desarrollaba, xa tiña moitísimas críticas. E agora, ainda encima, cando sobre el pesan investigacións de malversación de fondos, de tráfico de influencias, pois que se empregue unha sesión plenaria para enchernos de descalificacións, incluso algunha intervención rozando o insulto, e sobre todo, para non contestar nada, e rematar votando a favor de que tiñan que contestar, e incluso intentar dicir que a oposición a que estás tirando este chicle, pois mire, preguntámoslle en 2 sesións plenarias en 2 ocasións. Preguntas, ademais, que buscaban tranquilizar a cidadanía. Tampouco o Partido Popular quere facer ningún tipo de sangría mediática desta investigación. Ao contrario, a institución estáse vendo dañada, a súa imaxe estáse vendo dañada. Había preguntas que, con contestar si ou non, o presidente daría unha mensaxe de tranquilidade a todos nós, que esperamos, seguro que todos os lucenses, pero o Partido Popular tamén, que aí non se atope a comisión de ningún delito. Somos os primeiros interesados en que todo isto quede absolutamente en nada, porque ao final perdemos todos. Pero non contestar a preguntas tan contundentes. Home, cando tivo usted coñecemento de que o quilómetro cero tiña algún problema? Como estaba pagando? Houbo algún tipo de maniobra xurídica para que algún traballador resultara beneficiado e non é capaz de dicir sí ou non? Solo nos queda, aquí só hai 2 opcións, que non sabe o que pasa, que pode ser porque os datos nos dan que evidentemente, aínda que lle paga esa institución, realmente non traballa para esa institución, e de cada xunta de goberno, de cada 2 a 1 e pico non asiste, de cada convocatoria que fai a medios, preto do 60% son propias do partido político e non do cargo institucional. Entón, sabemos todos que esa institución se está utilizando como unha plataforma para chegar a outros sitios e pode levar a un importante e preocupante descoñecemento. Ou a outra opción é que o que nos tiña que contestar, porque queda constancia, porque hai un acta, pois que non nos gustase e que houbera algunha contestación controvertida. Ningunha das 2 opcións nos tranquiliza. Nos rexistramos, unha vez máis, utilizando os mecanismos que nos dá o regulamento, as mesmas preguntas que cursamos no pleno. Entendemos que en aplicación dese regulamento, e sobre todo neste novo marco de transparencia que impera nas institucións, gracias a Dios, nos últimos tempos, pois entendemos que debe de contestar nun prazo moi breve. O regulamento dice 5 días. Vamos ir elegantemente esperando os plazos e tamén respetuosamente ca normativa da propia institución, pero todas estas maniobras, todas estas actitudes solo reflexan unha actitud por parte do presidente moi clara, que non quere contestar, que a transparencia exixe aos demais, pero cando lle toca aplicala a él, pois non sabe o que significa. Falaba xusto agora de que os acusaron ao Partido Popular de sangría mediática, de querer facela, foi o socialista Manuel Martínez quen se culpou de iso. Tamén os culpou ao Partido Popular Manuel Martínez de querer un pouco, de que sabían máis que José Ramón Gómez Besteiro. Díxolles que uns días antes vostedes pediran información sobre 3 empresas e que xusto uns días despois a xuíza pediu información sobre esas mesmas empresas. Ao menos facemos solicitudes de información de moitas empresas. Concretamente, neste caso, eran de 2, non de 3.
pero facemos peticións e controlamos actuacións pois que nos parecen un pouco, non vamos a decir sospeitosas, porque ao mellor se pode entender mal o término, pero si facemos un control exhaustivo. Tamén preguntamos no 2013 polo quilómetro cero e facemos solicitudes e requerimentos de documentación, pois non yo cuantifico porque é un volumen moi importante. Esta é unha pregunta máis, sempre agotamos todos os cupos que nos pon o reglamento por pleno, só podemos facer 2 preguntas, pero no día a día fiscalizamos xustificacións de subvencións, pedimos facturacións de empresas, controlamos aquelas que por unha ou outra razón pois nos parece que abundan moitos contratos menores, que son aqueles perfectamente legais, que están recollidos na lei de contratos, pero sí que ten menos concurrencia, e casualmente, pois sí, algunhas das preguntas que fixemos denunciamos as modificacións na relación de postos de traballo, porque víamos algunhas movementos ou a creación de algunhas plazas que nos parecía pois que neste momento de crise económica o mellor estaba un pouco menos xustificada. Fixemos moitas preguntas en asuntos que neste momento están sendo investigados, moitas. E iso non quere dicir que tiveramos máis información que teña o presidente, ou non deberíamos, insisto, se non a temos é que certo é que o presidente por ali non se ve moito e traballar na institución pois tampouco traballa demasiado, o mellor non é porque nosotros sepamos de máis, é que el sabe de menos do que debería saber. Si se dá esa circunstancia que dice Martínez, que tampouco creo que o sepa Martínez, pero bueno, en todo caso, si é así, non sería porque nos pasásemos na sabiduría, é que probablemente a xente do goberno, por deixadez e por ter outras prioridades, se queda un pouco corta. Tamén lle pedían explicacións ao seu socio de goberno, ao Bloque Nacionalista Galego, polas subvencións a entidades deportivas. Sí, algún medio de comunicación apuntaba que se estaba facendo unha investigación sobre as subvencións a un clube que todos os lucenses queremos e respetamos. Tampouco entendíamos porque o Bloque Nacionalista Galego non salía abertamente se iso non era certo, porque aí xa non só se estaba dañando a imaxe da institución, tamén se estaba dañando a imaxe do clube, que, por certo, desde que eles lideran, pois nunca lle deron demasiadas alegrías, non? Pero, bueno, sí que aproveitamos, se cadra por ser constructivos, que nese pleno sí que se aclarou, non ca nitidez que debería, pero sí que só se estaba investigando algúns contratos determinados de algunhas empresas vinculadas, pero non así as subvencións a este clube. Si algo podemos decir é que algo aclarou o Bloque Nacionalista Galego. Insisto, son bastante nese aspecto exixente e que debería haber unha contestación máis clara. Parece como que non se atreven a dar explicacións, demostran unha inseguridade uns e outros na xestión, que o único que remata dicindo sempre o presidente que confía nos funcionarios é que é o presidente o que asina eses contratos con esas empresas, o que asina eses anticipos de caixa fixa, é o presidente o que, ca súa asinatura, responsable de moitas destas actuacións investigadas. Indudablemente, para chegar a esa asinatura do presidente, hai uns traballos previos dos funcionarios nos que ten que confiar, pero claro, non chega con iso, parece como que derivando a responsabilidade nos funcionarios é porque había un depósito de confianza moi importante, non ten que dicir nada máis, e non é así. Tanto o Bloque Nacionalista Galego como o presidente da institución e, por conseguinte, o Partido Socialista, teñen que dar explicacións e transmitir con seguridade e con rigor a tranquilidade de que todo está ben feito. Non debería de seguir empregando maniobras de xogos de escondite para evitar comparecer, explicar algunhas delas, como decía, con un sí ou con un no sería suficiente. Non facelo xenera moita incertidume e moita inseguridade. Tamén veñen de aprobarse nas últimas sesións plenarias os orzamentos da Deputación para 2015. Que opinión lle merecen? Sempre definen estes orzamentos das contas do ano 2015 como os presupostos dos veciños de Lugo. Eran os primeiros presupostos participativos, mal chamados, porque realmente participación dos cidadáns non houbo. Houbo unha serie de reunións en onde o presidente aproveitaba para criticar actuacións daquelas institucións en donde non gobernaba e
despois un cuestionario suficientemente ambiguo como para non comprometerse a nada. Cando se lle pedía unha inversión con nomes e apelidos, esta carretera, ou un plan de emprego que foi moi demandado, porque indudablemente a principal preocupación que temos todos, verdade, é que a xente consiga un posto de traballo, pero como último plan de emprego que puxera en marcha a maioría dos lucenses, concretamente 9 de cada 10, non puido nin participar, pois parecía como que non existía. E porque a maioría ni siquiera tuvo esa oportunidade, xa non que resultara adxudicataria dun contrato. Entonces, chegado o momento, presentan unhas contas e defínenas así, como que foi o que elixeu os lucenses. Nos éramos sabedores de que a metodoloxía das reunións era isa, chegar, criticar outras administracións e despois diga usted que prefiere infraestructuras, bueno, por áreas xenéricas. Nas votacións había unhas prioridades, non? Era emprego, era servicios sociais, era infraestructuras. Pois, se vamos aos orzamentos do ano 2015 e o comparamos con outros orzamentos anteriores para ver se efectivamente a pegada dos lucenses tiña un reflexo, pois evidentemente os números cantan, porque o que se mide non fai falta interpretar, e comprobamos que os presupostos participativos foi outro anuncio mediático, pero que en realidad non tiña un reflexo económico neses compromisos que dicía asumir cos lucenses. E fixemos un espacio temporal suficientemente largo, por exemplo, no ano 2008, se nosotros analizamos, infraestructuras é unha prioridade dos lucenses, iso quedou claro e lo recoñece. Se nosotros analizamos os primeiros orzamentos que fixo, aqueles que non lle deu participación aos lucenses, como foi os do ano 2008, pois vemos que o investimento cae un 61%. Pero que se facemos a comparativa cos anos anteriores de emprego ou en servicios sociais, vemos que co ano 2014 é prácticamente o mesmo. E se temos en conta as modificacións de crédito, porque claro, os orzamentos é a folla de ruta de que vas a facer tú no vindeiro ano. Que o papel o aguanta todo. Despois, claro, hai que ver o que executan, hai que ver realmente, pasado o exercicio, o que se fixo e o que non. Entonces, pois sí que hai determinadas cambios de partidas, que despois, cando comprobamos e facemos o balance, e agora xa podemos facelo, pois, evidentemente, no ano 2015 non hai ningunha diferencia sustancial nas áreas que os lucenses priorizaban co ano 2014. Iso sí, para ir a presentalo e para a posta en escena gastáronse en torno a 160.000 euros. Para iso, sí que notamos que houbera uns presupostos participativos, que se analizamos son partidas que superan pois algún área importante, como a igualdade, por exemplo. Esta institución ten uns orzamentos de case 90 millóns de euros. Ben empregado, empregalos ben nunha institución provincial é relativamente doado, porque é unha administración auxiliar a concellos. As súas funcións son o apoio e asistencia e cooperación aos concellos, fundamentalmente os máis pequenos. Realmente, pois tampouco ten que facer gran esforzo, atender o que os concellos lle pida, pero estamos nunha institución que traballa de costas aos 43 dos 67 concellos que temos nesta provincia, e estes orzamentos do ano 2015 volven a ser unhos orzamentos de intentar grandes titulares, de intentar aparentar o que realmente non son, un pouco como da transparencia. Eu pido a todos os cargos públicos que señan moi transparentes, pero cando a mí me preguntan algo, vou a un pleno, vou a outro pleno, non contesto as preguntas e digo e mando os comunicados informando que é un exemplo de transparencia sin precedentes. Pois os orzamentos son igual. Aparentemente faigo un cambio radical na metodoloxía de como invertir, pero realmente vemos o que se fixo anos anteriores e as partidas que os veciños e veciñas priorizaban, pois siguen ca mesma cantidade. E algunhas, incluso se nos vamos a analizar do ano 2008, caen hasta un 61%. Tamén se falou moito de que outro dos piares deses orzamentos era o emprego. Vostede acusou os socialistas de usar os programas de emprego dun xeito partidista ou que incluso os que están en marcha, os obradoiros de emprego que están en marcha, non reciben os participantes unha certificación oficial de que fixeron esa formación, non?
Sí, no Pacto polo Emprego, que é o que está neste momento en marcha, perdes unha oportunidade moi importante porque o escenario normativo das titulacións en servicios sociais, por exemplo, mudou. E hoxe, para poder traballar en centros da terceira idade, necesitas unha titulación homologada, o certificado de profesionalidade ou asistir e ter o correspondente título de determinadas titulacións, pero homologadas. Nos criticamos moito que non se fixera ese traballo para que os participantes tivesen a homologación, porque realmente fais un esforzo das administracións públicas, é diñeiro público, é moito diñeiro público que se invirte en estes programas formativos, e despois os usuarios realmente teñen un título, quizáis decir que non lles vale para nada, pois non é acertado, porque é formación, pero sen dúbida, cando é unha administración a que o pon en marcha, temos que exixirlle a homologación. Creo que se perdeu unha oportunidade moi importante e constame polos usuarios. Xa o pasou así na pasada orden de Pacto polo Emprego, que tampouco tiñan titulacións homologadas, denunciámoslo no seu momento, ademais pedímoslle que para as vindeiras convocatorias corrixisen esa deficiencia, pero non foi así e siguen tendo unha titulación que non é homologada. Realmente criticámolo porque é diñeiro de todos, e costando o mesmo, pois sen dúbida sería moito máis útil para os participantes que con ese título lle abriría moitas máis posibilidades laborales. Cambiamos un pouco de terzo, falamos de sanidade pública. A Comisión de Sanidade vende a aprobar a ILP para dotar o ULA dos servizos que lle quedan. A oposición foi moi crítica, incluso a plataforma veciñal que está detrás desta ILP, din que o Partido Popular introduciu unhas emendas que cambia radicalmente ese texto inicial. Que lle parece? Eu agradezco creo que os lucenses debemos de valorar ese compromiso tan importante que de 18 meses todas as cidades terían estes servizos. Todo o que se invirta en sanidade, sen dúbida, debemos entender, os políticos temos que ser exixentes, que é pouco, pero creo que Lugo ten unhas infraestructuras sanitarias dun nivel moi importante. Temos un hospital, non vou a facer comparacións porque a miña formación non é sanitaria e hasta afortunadamente non tiven que ir moito por ali, pero é público e notorio que temos un gran hospital e que o Goberno da Xunta de Galicia fixo un esforzo para rematalo, para dotalo e para polo en funcionamento. Sen dúbida, estes son servicios necesarios, son servicios que os lucenses tamén deben de ter. Agora, tampouco a posta en marcha destes servicios é doado. Estamos a falar de unha tramitación que require un montón de permisos e que non é algo que poidamos facer de hoxe para mañá. Constame e aplaudo todo o traballo que leva feito a cidadanía de Lugo, a recollida de sinaturas, sen dúbida, creo que con este compromiso do Goberno da Xunta de Galicia deberíamos de valoralo e deberíamos de recoñecer o esforzo. Eu si o fago, como lle dicía, todo o que invirtamos en saúde pouco, canto máis se retrasa un prazo, pois sempre nos parecerá que debía ser antes, non? Pero, bueno, eu creo que tampouco a oposición, sobre todo, non está moi legitimada para dar leccións en nada. Se facemos unha mirada ao pasado, pois vemos que fixeron polos servicios sanitarios de Lugo cando estaban gobernando. E que pretendían facer? Porque agora hai documentos que quedaron moi ben redactados e que explicaban cales eran as súas programacións das áreas sanitarias, etc., que, dende logo, se o leesen con calma, non estarían moi legitimados a facer moitas das afirmacións que están facendo agora. Eu agradezco ese esforzo, valoro e creo que, dende logo, Lugo ten unhas infraestructuras sanitarias moi importantes en un momento económico que tampouco podemos esquecer, en donde hai unha crise probablemente das máis duras que superou este país nos últimos anos. Outra das crises, un tema que suscitou moitos titulares nos últimos meses foi o do ébola, que afectou a esa auxiliar de enfermería que ten orixes familia en Becerreá.
o Partido Socialista non foi quen de xa facer que sexa a filla predilecta porque non conseguiu na sesión plenaria o apoio do Partido Popular e BNG. Cree que ao final poderá ser nomeada Teresa Romero filla predilecta de BCRA? O Partido Popular dará ese apoio a Manuel Martínez, aos socialistas? Eu creo que o Partido Popular e BCRA xa se pronunciou que, por suposto, non tiña ningún impedimento ni ninguna razón negativa para que Teresa Romero tivera esa distinción do Concello. Vai por diante, primeiro, pois, por suposto, a nosa felicitación pola súa recuperación e tamén a nosa felicitación a todos os profesionais sanitarios que atenderon e, por extensión, ao noso sistema sanitario, que, sen dúbida, temos o sistema sanitario dos mellores do mundo. Detrás de todo isto está a actitude dun alcalde que non é consciente que non ten a maioría suficiente para poder otorgar esa distinción. Non sei se por descoñecemento da existencia dese regulamento, se porque se creía que tiña a maioría suficiente, ou non sei por que razón. En todo caso, hai unha actitude que é criticable. Cando o teu partido político non reúne o quórum suficiente para otorgar algo, antes de comprometerte, porque non tes a capacidade para elo, tes que asegurarte de que isto se vai a poder facer. Ademais, neste caso, a abstención foi non só do Partido Popular, que tamén foi do Bloque Nacionalista Galego, que non está para nada sospeitoso de que seña do Partido Popular. Con o cual, hai unhas actitudes dun alcalde que, además, nese mesmo pleno tampouco é capaz de sacar adiante os orzamentos. Entón, creo que temos que apartar a un lado moitas veces os obxectivos políticos e ser consciente da capacidade que temos e, nese contexto, plantexar o procedimento adecuado. Probablemente Teresa Romero acabe sendo filla predilecta e seguramente sexa bon para todos. Agora, o espectáculo que deu o alcalde de BCRA pois é moi criticable. É o único responsable dese espectáculo lamentable e, como tal, pideu disculpas, debe ser un dos poucos feitos que o honra nos últimos tempos, e agora pois que poña en marcha o mecanismo axeitado e que consiga os apoios e que faiga as cousas como ten que facelas, porque non ten a maioría suficiente. E a partir de aí, o que non o fai así, pois temos que criticalo, porque un ten que ser consciente do que pode facer e do que non, e non pode comprometerse cando non ten competencia para elo, e ten que leerse o reglamento porque o alcalde ten que saber se pode comprometelo antes ou non, e se non o fai, pois está o facendo mal, e debemos de criticalo. Para rematar, voulle facer dúas preguntas, porque están aí á beira as eleccións municipais de 2015. Con todas estas sondaxes e resultados que están saindo, que futuro lle augura ao seu partido na provincia e na capital? Eu creo que o Partido Popular leva 3 anos e medio, se facemos o balance desta última legislatura, traballando con moito rigor. É un momento moi complicado. A xente tivo que sufrir esforzarse, pois, probablemente máis que nos últimos 50 anos. Pero, día a día, esa opinión tamén me forxa estar na proximidade dos cidadáns. Vemos que as cousas van mellorando, moito máis lento do que nos gustaría, pero certo é que os números empezan a salir algo positivos. Non vamos a decir case a brotes verdes, pero sí que a cidadanía empeza a ver que as cousas se están encauzando. Iso debería de levar a que os cidadáns se valorasen que o Partido Popular asumiu unha responsabilidade de facer o que outros lle deixaron desfeito, e con medidas moi pouco populares, moi pouco electoralistas, intentar unir un país que estaba absolutamente nunha quiebra económica sin precedentes. Iso unido ao capital humano que temos nesa provincia, porque temos, sen dúbida, uns portavoces e uns alcaldes de xente moi traballadora, moi comprometida, moi afincada co seu territorio, moi sensible ás necesidades dos seus veciños, pero que ano tras ano
están revalidando a confianza dos mesmos. E todo iso, pois que esas medidas impopulares e difíciles, pero que van dando os seus froitos, unido ao capital humano que temos nesta provincia, lévame a ser moderadamente optimista. Sen dúbida, estamos nun escenario moi complexo, en un escenario moi distinto a calquer outro electoralmente, sobre todo porque a crise económica é o noso principal competidor, non? Pero se a senda do crecemento se vai asentando e se a xente vai encontrando o seu posto de traballo, sen dúbida será o mellor apoio para que os veciños desta provincia sigan apostando por un partido que veu como un país estaba absolutamente na ruína, absolutamente desmoronado todos os seus pilares e que tuvo que recompoñer e intentar, primeiro, salvarnos do rescate de xeito máis ou menos inmediato e agora intentar crear emprego. E xa para rematar, que lle parece esa confirmación que fixou no día de onte a actual delegada territorial da Xunta en Lugo, Raquel Arias, de que se postula para a Deputación Provincial, para a presidenta? Pois analizamos esa postulación con total respeto. Eu só dicir que estamos, como me decías anteriormente, traballando para recuperar esa institución. Creo que vamos polo bon camiño, creo que se están cerrando novos candidatos, se están cerrando os candidatos que repiten pois as súas listas. Estamos nun momento no que se traballa para iso, para que teñamos a oportunidade no seu momento de elexir quen vai a ser o presidente ou presidenta da Deputación, pero que seña do Partido Popular. Ese neste momento é o noso obxectivo e a partir de aí somos un partido moi grande, pero un partido moi unido. Hai moito banquillo, sen dúbida, xente moi válida, xente que leva traballando moitísimo, un grupo na propia institución pois que leva pasado unha etapa tamén moi complexa, e por todos eles, só creo que debo manifestar o respeto total e absoluto a todo o mundo, pero o compromiso de que neste momento centraremos o traballo en poñer as bases infranqueables para recuperar a Deputación para o Partido Popular. Pois non queda tempo para máis, temos que deixalo aquí. Moitas gracias. Elena Candia, boas noites. Moitas gracias a vos. E como non, moitas grazas a todos vostedes por seguirnos unha noite máis na entrevista. Quedan convidados á seguinte entrevista, que será o vindeiro mércores ás 10. Boas noites.